E os empresarios de hostalería teñen nos vindeiros días a primeira cita coas campañas do comercio e a eles e os clientes os que corresponde facer do concurso de tapas un novo éxito. O Chantapas celebrase as tres primeiras fins de semana do mes de novembro e os participantes terán que cinguirse as novidades acordadas, segundo nos relatou a xerente de AECH, Verónica Galloso. Este ano vai haber 15 establecementos que participan, eh, vai haber algúns cambios. Eh, o Chantapas sempre era unha etapa tradicional e unha etapa inovadora. Eh, este ano, pues, bueno, para reducir un pouco o tema de, dos costes que teñen eles a hora de elaborar as tapas, solamente vai haber unha, unha tapa. Eh, na tapa eh, bueno, pues, vais a puntuar, digamos, eh, vai a ter a, característica principal de que ten que ter produtos ou da tempada, de agora de outono, pois pues, castañas... Eh, setas, etc., eh, ou da, da zona na que estamos. Vale? Eh, a maiores diso eh, vamos a ter tres tipos de, de votación para que todo o mundo poida votar e non haxa ningún tipo de, de conflito. Vai haber unha votación dun xurado profesional que vai acudir aos establecementos a consumir a tapa e a valorala. Vai haber unha votación do, dos consumidores, dos, dos clientes, dos establecementos que será a través dunhos pasaportes para que os seus votos sexan válidos van a ter que consumir a metade das tapas, é dicir, sete. E, e despois, por outro lado, vamos a ter por terceiro, terceira vez este ano a aplicación que damos de tapas, é unha app de descarga gratuita, para o móvil é, poderase votar tamén aí. O que faremos é, unha vez teñamos as tres votacións, é, faremos unha media das tres, é, sairán tres gañadores do, do concurso de tapas. A acollida de estación que promove a actividade da hostalería e do ocio na vila adoita ser moi aceptable tanto entre os veciños como entre os establecementos que participan na media das últimas edicións. Vai ser a partir das sete da tarde, eh, bueno, ata que pues, acaben as, as existencias dese día da etapa de concurso, ata que pechen, eso xa é unha elección do, dos propios participantes. Eh, bueno, é unha iniciativa que realmente axuda porque vemos que sí que participan. ¿no? Sí, a ver, o movimento é importante, chantada é un sitio que, que o tapeo funciona bastante ben, e cando hai este tipo de iniciativas, pois máis, non? porque salen un pouco das tapas que sempre teñen, e eh, son tapas que bueno, que teñen que romper un pouco a cabeza non? para sacar algo que non que non se vira sí. A verdade é que incluso eles cada vez suben máis o nivel, eh, son tapas máis elaboradas, e eh, sí. O Chantapas foi precedido este ano polo concurso de tortillas e o certame de tapas doces que tiveron lugar no mes de xullo. Pero coa próxima campaña das tapas agardase un incremento da participación por parte do público.